para dar unha noticia que creo que é de enorme trascendencia, creo que é de suma importancia. O álbum, os orixinais do álbum Nós de Castelao van a pasar a ser propiedade da Diputación. Están ahora aquí expostos, son estes que están aquí alrededor, pero están en depósito. A partir de agora, a partir de xa, están todos os trámites xa moi avanzados, pois pasará a ser propiedade do museo. Con isto completamos, que creo que é a peza, o conxunto de pezas máis importante de Castelao, pois completamos toda a obra que, completa nunca está, habrá por aí algo perdido. Pero, o máis relevante da obra de Castelao pois pasa a ser do Museo de Pontevedra, que, como sabemos, Pontevedra, o Museo de Pontevedra, Castelao, o Museo, pois non se entenden uns sin outros, non? A parte da dimensión que ten Castelao, que incluso as medallas de Galicia son Castelao, etcétera, etcétera. O sea, a dimensión que creo que non é cuestión de reiterar por coñecida. A historia destes orixinais do álbum Nós, como sabes, hai varias versións, pero esta é a colección que se mandou no ano 31 para a edición en Madrid, non? Ten moitas flecos, non? Isto estuvo desaparecido hasta o ano 15, quizá. Hasta o ano 16, 2016, 2015-2016. Houbo moitas teorías que pasara, se destruíra non sei que pasara. O certo é que apareceron, o certo é que están aquí, e tamén é certo que aquí están como unha donación, o sea, como un depósito que fai unha familia particular, que, aínda hoxe, non quere que se diga, non quere facer público cal é quen é esa familia, nin as condicións nas que se vai adquirir a obra. O que si teña era a vontade prioritaria de que a obra quedara no Museo de Pontevedra para intentar respetar o testamento, o mandato testamentario de Castelao. No seu momento, como estas cousas son obrigatoriamente teñen que ser públicas, teremos que conoceredes, pero nos priorizamos, digamos, o feito de que a obra efectivamente quede no Museo de Pontevedra, que é onde, por mandato testamentario e de todo tipo debe estar, pois esta, si anunciar antes ou despois quen son os propietarios ou en que condicións se adquiren, que se dará público, e podo dicir que creo que son as condicións ventaxosas moi ventaxosas para o museo. Pero estamos con este condicionante, en fin, non vamos agora a poñer en risco, aunque está todo bastante tramitado, bastante atado, non vamos a poñer en risco non respetando a vontade dos seus propietarios, que, por outro lado, deixaron 4 anos aquí. Está aquí, pero a cesión está hasta o 31 de decembro deste ano, o sea que podían marchar, desaparecer o 1 de xaneiro deste ano, eso evítase, e logo se queda aquí, que creo que sería un baleiro moi difícil de tapar, de cumplir, se é que a obra, os propietarios a retiraran e, fixeran con elas o que tal. Ese risco creo que está evitado e non queremos correr o risco de, non cumplindo a vontade dos propietarios, e pouco máis. Eu creo que é un día grande para o museo, e creo que con todas as letras, sin abusar de expresión deste tipo, creo que supón xa definitivamente que non hai gran discusión. Están todos os trámites feitos, e incluso había certa dúbida. De feito, comentei yo na entrevista que o alcalde tuvo co presidente da Xunta, que foi tamén comentar ao presidente, porque a Xunta tería dereito de retracto, xa que podría coller e dicir, nas condicións en que se deixa no museo, ou tamén ten un privado, con estas obras de arte, me quedome con elas.
bueno, tiñamos incluso certas dúbidas de que eso pudera pasar, comentei ao presidente, agardo que non pase, e fixemos o trámite, mandouse á Xunta para dicir se tiña vontade de exercer o dereito de retrato. Evidentemente, isto no callás sería, verdad, daría un contido moi potente, e xa contestou que non vai facer o dereito de retrato. O sea, que ese trámite está feito, e ademais, o sea, que cando vimos aquí, porque xa está todo moi avanzado, e xa con moitos flecos xa resoltos. Agardemos, non sei se a semana que ven ou a seguinte, pero vamos, en días, pois vais a asinar xa a escritura, e a partir de aí, pois agardo que, bueno, pois que a familia que quixo estar absolutamente en segundo plano, non sei se aquí aparece, pero aquí non aparece que no doou, nin quere, non o quixo poñer, senón particular que doou, non quere, vamos, esa notoriedade, bueno, pois iso. Eu remato as cuestións máis técnicas, non ten ningún sentido que me poña a explicalas eu, que se isto está pintado entre 16 e 18, tuvo non sei cantas versións, ou que sea, porque hai xente que sabe moito máis que pode explicar, e, pois, creo que, como outro día, presentamos que se nos iba unha pequena parte da colección por un motivo noble, que era restituílo, pois creo que hoxe temos unha adquisición potentísima que creo que completa e lle dá, unha solidez ao museo que creo que o merece, non? Preguntaba antes ao director cales son as salas máis visitadas, e dice, bueno, pois esta, claro, sigue sendo un referente, esta é máis da arqueoloxía, o Tesouro de Caldas, o depósito de Caldas, o Tesouro de máis. Pois esta, lóxicamente, pola relevancia e o significado que tuvo Castelao. Non quero estenderme ás críticas que había hai 30 anos, esa calidad artística de Castelao, que deixaba non dúbidas e demais. Bueno, Castelao sufreu todas as persecucións en vida, máis en morte, e todas as terxiversacións habidas para ver, pero creo que hoxe non é para centrar neso, senón no feito de que o museo vai adquirir definitivamente en propiedade para sempre pois os orixinais do álbum Nós. Bueno, hola, moi bons días a todos e a todas. Atopámonos hoxe nun espazo singular do Museo de Pontevedra, nun ámbito cheo de historia, cargado de emocións e de fondo capital simbólico para todas as galegas e galegos. Castelao creou entre 1916 e 1918 a serie de debuxos que nos arroupan e que forman parte do álbum Nós. Trátase, como sabedes, de medio cento de deseños de gran nivel técnico e depurada síntese expresiva que se acompañan duns breves pero precisos pés literarios que expoñería con grande repercusión nas principais cidades e vilas de Galicia e mesmo na capital, en Madrid, desde 1920, ano no que se expoñen por primeira vez na Coruña, ata 1924. Aínda que creados para ser publicados como un álbum, non sería ata 1931 cando o autor consigue finalmente publicar 51 destes debuxos. As 49 láminas numeradas que aparecen aquí, o autorretrato e o ex libris, nunha edición de gran calidade na editorial Hauser e Menet, na mellor editorial do país nese momento, como se aprecia nos exemplares que posúe o museo, entre eles os que pertenceu ao propio artista e a outros persoeiros relevantes na edición que contan coa dedicatoria do artista. Desde esa data non se volvería a saber nada do paradoiro destes orixinais, ata que en 2016, con motivo da preparación polo Museo da Exposición Meu Pontevedra, Castelao, 1916-1936, foron localizados nunha colección particular pontevedresa polos comisarios da exposición e técnicos do museo Ángel Estilbe e José Manuel Castaño. Estes orixinais serviron indubidablemente para a súa reproducción no álbum impreso en 1931 e chegaron ao museo nese momento soltos e en bo estado de conservación. Nestes debuxos, o artista combina naturalismo, parodia costumista, humorismo macabro, simbolismo, realismo tráxico e mesmo expresionismo.
Neles plasmaría o autor a psicoloxía e os sentimentos dos personaxes protagonistas, paradigmas da sociedade rural galega sobre as que construir un imaxinario reivindicativo e diferencial da identidade do país. Co modernidade destes simbólicos debuxos nos que Castelao restrinxe o anecdótico para concentrar a forza na propia mensaxe, senta as bases do que será o movimento renovador da plástica galega. Sen dúbida, o álbum Nós pode considerarse unha obra capital e emblemática da produción de Castelao, pois representa un momento crucial na súa evolución artística e ideolóxica. Nel, o autor ofrece unha visión crítica e reivindicativa da realidade da Galicia rural e mariñeira, coa intención de promover unha opinión popular comprometida coa defensa de Galicia verdadeira e despertar a conciencia colectiva ante os problemas da terra. Expostos inicialmente na antedita mostra, o conxunto sería logo depositado temporalmente no Museo de Pontevedra, como decía o vicepresidente, pola propietaria da colección ata o vindeiro 31 de decembro de 2020. Próximo a vencer o depósito, a propiedade manifestou a vontade de dar por finalizado o depósito e ofrecer ao Museo de Pontevedra a posibilidade de adquirir a obra. Para o Museo de Pontevedra e para a Deputación, a adquisición do álbum Nós é unha obriga irrenunciable por múltiples razóns que aglutinan o valor artístico, histórico, político e social da obra, pero tamén a súa significación cultural ou os componentes emocionais e identitarios ligados co autor e coa súa produción. É ben sabido que existiu unha estreita vinculación entre Castelao, a cidade e o museo. Neste sentido, tanto a concepción formal do álbum, que sería clave na evolución da súa trayectoria, como a súa creación, as diferentes exposicións da obra e a súa primeira edición, realízanse durante a estadía de Alfonso Rodríguez Castelao na cidade de Pontevedra, o punto xeográfico no que transcurreron máis anos da súa existencia e onde crea e concibe unha parte moi salientable da súa obra plástica e literaria que hoxe se custodia no museo. Na cidade, o artista se convirte nun personaxe moi coñecido e popular e promove múltiples iniciativas culturais. Pero Castelao tamén está íntimamente ligado á creación deste museo, do que foi membro do seu primeiro padroado, no que iniciou a súa propia colección co depósito en 1931 de 11 das súas obras e no que expresou o seu desexo de reunir e manter unidas nel o máis salientable da súa produción.